Nova xornada na primeira futgal, o Unión buscará afianzar a súa racha ante o San Marín. O Abanqueiro necesita reaccionar contra o CD Sport Team Estrada e o Valiño ante o CD Arcade loitará por saír do descenso. No grupo 2, o Esteirana terá que sumar sí ou sí fronte ao SD Castriz para manter vivas as súas opcións de salvación. Nova xornada na primeira futgal e con ela novas oportunidades para ascender na Liga. No grupo 5, o Unión vivirá un encontro ante un rival directo polos postos de promoción, o Marín. O Abanqueiro medirase contra o CD Sport Team Estrada e o Valiño buscará saír do descenso co seu cara a cara ante o CD Arcade. O Unión chega a esta xornada número 14 no terceiro lugar da táboa despois dunha gran vitoria obtida a semana pasada contra o CD Sport Team Estrada por un 2-0. Os de asados levan acumulados unha serie de partidos con boa racha, algo que lles permite estar tranquilamente na zona de ascenso. Pero os encontros seguen e o Unión buscará poder seguir subindo na táboa o vindeiro luns ás 5:15 no campo de San Pedro contra o San Marín e loitarán por 3 importantes puntos. O Abanqueiro afrontará unha fin de semana clave, xa que visitará ao CD Sport Team Estrada. Os boirenses seguen cunha xeira negativa e hai que veñen de caer contra o de Amanecer por 1-2. Os boirenses encontrarse nun 14º posto con 11 puntos e buscan redimirse e ascender con 3 novos puntos con esta xornada. Nesta ocasión, o Abanqueiro xogará como visitante no campo Manuel Regueiro este sábado ás 5 da tarde. E o Valiño xogará co apoio da súa afección no campo de Cabo de Cruz, onde agarda saír dos postos de descenso. Os crucenses son penúltimos e teñen a permanencia na man, polo que se gañan ante o CD Arcade e pinchan os seus rivais directos, conseguirían subir un posto na táboa. Os locais veñen de enfrontarse contra o Marcón Atlético, rival que os derrotou por un contundente 2-0. Polo tanto, o Valiño tentará dalo todo no campo este sábado ás 5, na propia casa. Mentres que no grupo 2 un necesitado Esteirana afronta a xornada sen moita marxe. Os de Muros son últimos e teñen a permanencia a poucos puntos, polo que non puntuar non é unha opción se queren manter vivas as esperanzas. Na pasada xornada conseguiron unha vitoria ante o Club do Mar, cun 0-1, levándose así os puntos correspondentes, pero sen lograr ascender. Agora a Esteirana buscará máis tantos co apoio da súa afección contra o SD Castriz. O domingo ás 5, o Esteirana e o SD Castriz veránse as caras no Xosé Luís Vara.